Iso en Vigo e hoxe en Santiago, xornada festiva no barrio de San Lázaro e como manda a tradición, celebrouse a media mañá a poxa de uñas de porco, un costume que se mantén ano tras ano e que pon o broche de ouro a esta celebración. O tempo acompaña tamén para chegarse a gozar da festa e degustar un dos pratos estrela da gastronomía de Compostela, as uñas con bertóns. 30, 31, 35, estamos en 35, 35 a 1, 35 a 2, 35 a 3. 35 euros foi o que se pagou polo primeiro lote en medio dun ambiente inconfundible no barrio de San Lázaro e ata 120 chegaron a pagarse por un deles. Centos de persoas achegábanse esta mañá para compartir a derradeira xornada da festa da uña que remata coa tradicional poxa que pon broche final a esta celebración. Todo o que se recauda o que se na poxa das uñas repercute outra vez no barrio. Unha xornada marcada polo sol en que veciños e visitantes desfrutan dun día onde a uña é a protagonista indiscutible. É unha tradición, entonces os que somos do barrio, incluso algúns pedimos días no traballo para vir aquí. O día comeza en San Lázaro coa misa que dá paso a un dos momentos máis agardados da xornada. A tradición manda poxar, pero son moitos os que o fan varias veces co ánimo de deixar no barrio unha esmola pros que máis o necesitan. Non, xa poxei dúas, unha deixenas para que volvan a poxear e agora quedei cun dos lotes, sí. Creo que un dos lotes están alcanzando os prezos ademais, non? Sí, o primeiro lote creo que foron 60, o que deixei 45. Sí. Non, son para comer. A limona se lle din ao santo, o sea que agora... Pero está moi cara, xa. E como boa festa de barrio hai que agarda ata o final da poxa para facerse cun lote. 40. Nos esperamos hasta o final, porque ao final sempre se compran máis baratos. Estamos sempre en primeira, sempre hasta o final, somos de aquí. Nos damos limosnas con que vexamos que, entendes, entonces aquí apenas poxamos, justo nos mirar. Vivo aquí en San Lázaro y nos gusta mucho ver esto que es muy tradicional y nos gusta ver que venga gente de fuera y todo para participar y es divertido y nosotros estamos aquí esperando lo último para conseguir más baratito. San Lázaro iba así unha das súas xornadas máis multitudinarias reafirmando o arraigamento dunha festa moi querida da cidade.